persuasor, un vendedor, un comercial, eu creo que o primeiro que ten que, igual que un namorado, que transmitir hoxe en día é optimismo. Aos cenizos non lle gustan a ninguén, polo menos de maneira sostenida. En segundo lugar, temos que demostrar que vendo, pero que teño orgullo de vender, non que vendo por compromiso, non que vendo por necesidade, non que vendo porque me obrigan. E que vendo para cambiarche a vida, porque co que eu che vendo, ti vas a ser maravillosamente mellor, vas a ser moitísimo máis feliz. Eu xa sei que vendes, digo ya moita xente moitas veces, pero ti realmente que lle ofertas ao mundo? Ti a que te dedicas? Ti te dedicas a cambiarle a vida a xente? Isto a veces coitei yo a unha influencer, a unha persoa relevante moi importante destas dos programas da noite que todos criticamos, non? E decía, sabes que pasa? Que eu cando falo, a vida da xente cambia e a xente é feliz. E isto é importantísimo. Eu digo aos comerciantes, ti cando vendes algo, cando esa persoa chega a casa con ese algo, é feliz, cambiaches a vida, melloraches dunha necesidade, porque senón é moi complicado. Hai que vender soños. Hai unha curtametraxe moi chula, bonairense, que se chama O vendedor de soños, que fala desto, non? Alguén que vende ten que vender un mundo mellor, un mundo distinto, un mundo diferente, un mundo moito máis ilusionante. Este é o papel importante do vendedor, que me enchas de felicidade, que me recrees felicidade. Pero claro, a venta ten varias partes. Primeiro, é moi difícil vender se non chamas a atención. Ollo, de chamar a atención, ser extravagante, hai unha liña moi fina que non se pode sobrepasar. Seguro que se eu salgo a vender pola rúa adiante vestido de vermello chillón, todos reparan en mí. Outra cousa é que me compre. Porque iso é chamar a atención, pero se nos pasamos de cor, pasamos a liña da extravagancia que decíamos antes. Despois da atención, hai que provocar atracción. Unha cousa é que reparen en min e outra cousa é que me atraian hacia ele. O vendedor ten que atraer. E como trato de provocar esta atracción? Pois trato de provocar si vexo que fan preguntas sobre o meu produto, si vexo que lle interesa, si vexo que fan que sacan unha batería ou unha amalgama de cousas que teñen deseos de satisfacer o seu interés sobre ese produto. O fin último é provocar desexo. O vendedor ten que facer que ti volvas a casa pensando que mañán ás 10 da mañán tens que estar ali para que ninguén che quite o produto. Ese é o desexo irrefrenable de que eso o necesita. Atención, atracción e desexo. Porque se non se dan esas tres fases, nunca vamos a chegar á acción. E a acción é a compra. E eu como vendedor quero que me merque.